Os usuarios e usuarias da residencia Virxe do Xurés de Lobios, dentro do proxecto Experiencia Activa, estiveron preparando estes días a celebración do Día das Letras Galegas. Realizamos un vídeo con diferentes frases que foron recordando, pois que escuchaban a sus abuelos, a sus padres y que incluso pues ellos mismos dijeron durante toda su vida, de la retranca gallega, mexan por nós hai que dicir que chove, ou frases así que se suelen decir en gallego. También hicimos un mural con diferentes palabras que forman parte de nuestra identidad, bolboreta, bueno, podéis verlo ahí después. Y bueno, lo importante de estas actividades no es solo el final, sino todo lo que se desarrolla alrededor de ellas. Ayudan mucho al ánimo, a tener la memoria activa, también la socialización que se produce entre ellos, pues los recuerdos, eso es lo importante, hacer actividades en las que ellos se sienten protagonistas y pues salir un poco de la rutina. Elas e eles foron elixindo as palabras que logo escribiron no mural, inda que, como nos aclara Rosalía, non están todas. Palabras que se usaban moito non se poden dicir por televisión. Tamén nos falaron da súa relación co galego. Na miña casa falábamos castellano porque os meus papás tiñan carreira. Pero como sempre vivimos nas aldeas, eu aprendín galego pola xente da aldea. Recorté y puse pega en algunas frases cuando Laura estaba haciendo. Perdón que no hable mucho gallego, pero es que se me va la voz. Porque yo, todos los sitios donde estuve hablaban castellano, pero mi corazón está en Galicia. E aquí vai parte dese vídeo co que nos lembran a nosa retranca. Es un toxo. Mexan por nós, xa hai que decir que chove. Es máis listo que un allo. Chahar encher. Quen non ten cabeza ten pés. Xente nova, leña verde e tesoro de fumo. Quedei como un Pepe. Vaiche boa. Quen ten cu ten medo. Mal será. Marcho porque teño que marchar. Non vai a ser o demo. Deulle unha routada. Se chove, que chova. Outra vaca no millo. Arrañada.